Dende hai uns meses estáse a falar da implantación da FP Dual en Chantada precisamente esta semana. O alumnado que opta por esta modalidade educativa comezou xa as clases no IES Valdo Asma, pero quedan prazas vacantes e dende o centro fan na oportunidade que supón o estar vencellada a unha empresa asentada no ámbito municipal. A FP Dual é unha formación compartida entre a empresa e o centro. O centro é o Isbaldo Asma e a empresa, neste caso, é o TUSA. Entón, os rapaces pasan seis meses no centro, hasta o 15 de marzo aproximadamente, e outros seis meses eh, en o TUSA, cunha, cunha beca de 500 euros mensuais durante ese tempo que están en o TUSA eh, aquí no instituto están implantados entón tres ciclos distintos de FP Dual. Cales son? Sí, mira, temos o ciclo superior das xencias de viaxes e xestión de eventos, que é moi importante porque o TUSA, básicamente centrase na xestión hoteleira, pero tamén necesitan outros perfiles e por eso temos outros, Outros ciclos como son os de Administración e Finanzas e o de Desenvolvemento de Aplicacións Web. É moi importante que recordar, recordar sobre todo que eh as aplicacións web para crear páxinas e a os a xente de administración para poder levar a contabilidade e sempre van a ter un título oficial, a parte de levar a remuneración, é un título oficial. Claro, isto é moi importante porque é interesante ter unha oportunidade de facer unhas prácticas nunha empresa que están aseguradas, pero despois non deixa de ser un título que che abre portas en calquera outra empresa, non? Si, sí, ademais é moi interesante, eu creo, para a poboación local que este interesada en quedarse aquí enxantada durante este tempo formándose con a remuneración, pero que non é, eh? como ben decías ti, só so eso, senón que é un abrir portas cara ao futuro, porque tanto o turismo como informática, como administración e finanzas, pois poden ser un primer paso nunha futura carreira profesional. Son ciclos eh, de grau superior. Sí, son ciclos de grau superior, para o acceso hai que ser menor de 30 anos e ter o bachiller feito eh o que soemos o que se soe facer é fa, pasan unha entrevista de traballo e despois xa entran directamente no na dual, son dous anos e eh a o tusa como ben sabedes, vai amedrar durante eh en estes anos queren chegar aos 2000 acerca dos 2.000 traballadores. Entón, é unha oportunidade porque están formando, o sea, o TUSA está colaborando con nós para formar os seus profesionais. É dicir, vai haber moitísimas posibilidades de traballo, un, si un é, realiza estes ciclos, posto que xa vai coñecer a empresa desde dentro, vai a estar seis meses o primeiro ano e seis meses o segundo, é dicir, un ano enteiro de prácticas e, polo tanto, Evidentemente, o TUS a hora de escoller traballadores vai a tirar polos que xa ten formados e polos que xa conocen a empresa. Empezaron este luns, por eso é importante que a xente que este interesada veña xa dende mañá para que non perdan. Podan... Porque as plazas están abertas, aínda hai plazas, aínda eh é para pensalo e matricularse se este ano algunha persoa non ten eh pois un plan unha planificación laboral ou de estudos feita e está aquí enchantada. Exactamente, eh está aberto, eh todavía hai plazas é eh, eh, unha pena que se perda esta oportunidade, que estén que estén pois pues, pois pues, un un equipo preparado esperando-os para, para formalos. É o sistema que polo que vota a Europa de, da nova educación.